Levamos anos comendo todos xuntos os domingos, despois de pechar. Pero esta de hoxe non é unha comida máis. Que misterio, papá. Ainda vemos quedar sen sobremesa. O caso é que xa non son un mozo. Iso salta a vista. Atopeime mal e xa me amañei eu. Mañá marcho pros Estados Unidos. Maribel, ti esa máis bella. Quedas encargada de ir mercar. No tocante a ti, Rita. Vas poder andar pola cociña sen apañar as miñas broncas. Cordelia, das tres, ti é sen dúbida a miña sucesora natural. A xefa de cociña da casa. Estou moi triste pola súa enfermidade, papá. Pero as cousas non Eu se van a tamén estou arranxar. moi triste polo que lle pasa a papá. Pero ao mesmo tempo síntome moi orgullosa. Ti non o sentes, Cordelia? Como dis, Cordelia? Que esta verdura está moi pasada. Desfaise. E a carne está desaborida de todo, non ten sustancia. Cordelia! Os anos non perdoan. Xa era hora de que houvese un cambio nesta casa. Eras a favorita. Pero está visto que o estilo desta casa non che gusta. Isto non é para ti. Por lo tanto, aquí non pintas nada, rapariga. Maribel, Rita, a casa é vosa. Deserdar a Cordelia foi unha barbaridade. Pero quen entrou na lista? En que lista? Ni me mencionou Rita. Ni me dirixiu a palabra como se non existise. Xa sabes como é papá coa Xa, familia. sí. Todo riquiño que cos clientes como non se esquece. Saca da filla o seu cometido. E eu que? Pero estás celoso. Celoso. Mas ben humillado. Desprezado. Mira que che digo, onde dormiches hoxe? Non te metas na miña vida. Ai, non? Quedáramos mis sonetas. Perfectamente, raíña. Daquela, se ti picas fora da casa, non te metas nas miñas fechas. Acabouse, Cosque. Acabouse. Efectivamente, acabouse. Que, don Manuel, como trataron os yanquis? Os yanquis, a cona que os botou. O vocabulario non yo cambiado. A ver se pensabas que ia aprender inglés a estas alturas. Home, algo pegaría, señor, non? Fucking mother, e pouco máis. A carallo! O que digo, Isto é o que se come agora nesta casa. Son conselada, sí, porque a nova serencia teño sometido. por unhas patatas. Patatas fritas congeladas na miña casa. Mánxete. Como que máis meter? Como que máis meter? Patatas igual que as outras. Isto é o último. A xente non se fixa en como son as patatas. Se ti estiveses aquí, as cousas non estarían como están, iso é seguro. Ainda chegaches a tempo. Eu perdoucho todo. Non o sei, papá. Temos que falar todos. Queda aquí, Cordelia, ponte a cociñar. Non deixes que monden a casa para o carallo. Ti és a única que a pode salvar. No seu momento dixo outra cousa. Cambiei de opinión. Xa está ben de mentiras. De agachar as cousas. Levo anos desesando dicirche isto. Quero cociñar contigo, Cordelia. Pero ti cociñas con Rita. Iso rematou, non a soporto. Se sigo aquí é por ti. E sábelo dende hai anos. Non me toques. Cordelia. Estás te equivocando. Cordelia, quero que cociñemos man a man no prato estrela que estou diseñando. Paquetiños de cocido en cesta de follas de parra. Sóltame, non quero nada contigo. Cordelia. Déixame en paz. Cordelia. Comezamos a lume lento coas carnes, golpeándoas e quitándolle esa grasa para suavizar a rudeza dos sabores tradicionais. Esta era unha casa na que se mataba a fame de gula. Pois eu montei unha casa desas nas que se mata a fame de luxuria.